problemas cos que te vas a encontrar cando gardes as cousas de Navidad. Dá igual o ben que revises toda a casa, porque en agosto ainda has de encontrar algunha bolita por aí que quedou coja. Dá exactamente igual o sistema infalible que utilices para guardar ben as bombillas. Cando as volves a coller outra vez en diciembre, van a estar outra vez así enrolladas. Dá igual que gardes a garantía pegada na caixiña, porque cando as colles outra vez a metade delas non van a funcionar e vanche dicir que fostes tío que nas usastes ben. Así que agora hanes que cambiar todos os anos. E iso sabe querer guardar as mismas bombillas na caixa na que a comprastes, olvídate, porque os que o fan teñen un sistema infalible que os demais mortales desconocen. Mete como podas, total como che dixen no paso 2, non van a funcionar en diciembre e vai a ver se comprar unhas novas. E xa, bueno, das luces de fora, isto xa é outra estrategia aparte, porque cando as poñemos todo nos parece moi fácil e moi sencillo de quitar. Pero que me vou a cagar en todo quitando bridas e máis esparadrapos, tamén.